Este lugar é Penas de Rodas. Está en Outeiro de Rei, moi cerquiña de Lugo. E aquí, para uns, aséntase un amontonamento de pedras sen máis, pero para outros é un conxunto megalítico de enorme valor, vinculado ao coñecemento astronómico. Hai estudosos que aseguran tamén que podería ser o primeiro calendario solar da humanidade. O que sí é certo é que a formación destaca polo tamaño das pedras de granito de máis de 15 metros de altura, asentadas sobre pequenas bases e que semellan estar a piques de caer. A súa orientación tamén é curiosamente axeitada cara a posta de sol no solsticio de verán e cara a saída do sol no solsticio de inverno. O lugar está rodeado de crenzas e lendas como a que fai referencia ao interior das pedras. Unha delas chea de alcatrán que inundaría a zona en caso de romper e a outra chea de ouro, polo que enchería de sorte a quen triunfase na elección. Lendas que forman parte da literatura galega. Hoxe en día, Penas de Rodas é un lugar habilitado como zona recreativa e, xunto con outras superficies boscosas da zona, ríos e lagoas, convérteno nun lugar de interese comunitario integrado na Reserva da Biosfera Terras do Miño.